A Pobra acenderá este sábado o seu Nadal. Farao a partir das 6:30 da tarde nun acto organizado na Praza Alcalde Segundo Durán, no que ademais da inauguración do alumeado e do Belén, ofrecerase unha chocolatada para todos os asistentes e animación musical. Sacamos a licitación toda a colocación do alumbrado navideño porque este ano incrementamos o orzamento e para iso era necesario sacar a licitación e saiu por un orzamento de adxudicación de 33.964,70 euros a empresa Iluminaciones Santiaguesas. Esperamos que lles guste a todos os veciños e veciñas, imos a chegar coas luces pois hasta as parroquias e vamos a ter algunha que outra sorpresa. O obxectivo desta inauguración máis madrugadora este Nadal que en anos anteriores é dinamizar o tecido comercial da vila, atraendo máis visitantes ás numerosas actividades programadas durante todas as festas. Ahora queremos un pouco, pois estender o horario e tamén estender o tipo de público que vai dirixido, non? Que tamén, por unha parte, o que se fai é que a xente disfrute, pero tamén promocionar o que son o tecido económico, non? Pois darlle, en xornada de inverno é moito máis complexo para que a xente ao mellor disfrute na rúa e da hostelería e con un concerto, pois se pode animar moitísimo máis. A parte, é lo típico, non? É que vamos a vivir o típico Nadal. Nos na Pobra, se estamos vivindo de maneira moi intensa, con cousas diferenciadoras, como pode ser as caramiñas, este ano incrementamos o que a xente nos pide, que é o alumeado, os concertos, e sí que ao mellor os concentramos en días determinados, pero sí que se van a incrementar.